monstruos. Gato Guille estaba xogando no seu cuarto e de súpeto sentiu un ruido extraño. Fiu, fiu! Asustouse moito e saíu correndo. Fiu, fiu! Mamá, hai un monstro no meu cuarto! Berrou. E como é? Preguntou ela. Fai fiu, fiu e quere pillarme. Que podemos facer? Se quedo aquí contigo non me pillará, dixo Guille. E ali quedou xogando na cociña. Pouco despois, Gato Guille escoitou ben, ben, ben. Volveulle entrar medo e fuxiu correndo. Ben, ben, ben. Mamá, hai un monstro na cociña. Agora na cociña, sorprendeuse ela. Este é outro, mamá, e fai ben, porque quere pillarme, dixo el. Pois queda aquí, para que non te pille. E Gato Guille quedou xogando na sala. De ali un pouco, Gato Guille escoitou bum, clan, clan, bum, clan, clan. E sentiu tanto medo que volveu saír correndo. Bum, clan, clan. Mamá, hai outro monstro na sala. Este que fai? Preguntou a nai. Bum, clan, clan, clan. Vou quedar aquí e así non me vai coller. E Guille púxose a xogar no baño. Entón escoitou clon, clon, clon. Ai, que medo! E saiu berrando. Clon, clon, clon. Mamá, o monstro do baño fai clon, clon. Pero mamá gato non estaba ali. Onde estás, mamá? Insistiu. E Gato Guille comezou a ter medo de verdade. Entón escoitou unha voz que decía moi baixiño: estou no armario do teu cuarto. E Gato Guille foi alá correndo. Tiña moito medo porque non estabas, mamá, berrou contento, cando chegou onda ela. Eu tamén teño medo, a casa está chea de monstruos, dixo mamá gata. Non hai ningún monstro, mamá, dixo Gato Guille moi farruco. No cuarto hai un monstro que fai fiu, fiu, dixo mamá gata. Non, é o aire que entra pola ventá, dixo Guille. Pero na cociña hai un monstro que fai ben, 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 dixo mamá gata. Non, é a lavadora que está lavando a roupa, dixo Guille. E na sala non hai un monstro que fai bum, clan, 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 dixo mamá gata. Non, iso é o ruído do ascensor subindo e baixando, dixo Guille. E o monstro do baño que fai clon, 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 preguntou ela. É a cisterna que non para de pingar, explicoulle. Nese momento, Gato Guille e a mamá gata sentiron un ruído na entrada da casa e asustáronse moitísimo. Era Papá Gato que viña de facer a compra. Colorín colorado, este cuento se ha acabado.